Ramón Bus rompe a súa crise de resultados dun xeito drástico, coa malleira máis abultada da súa historia na ACB. Gañoulle o Murcia por 36 puntos. A nova fichaxe do Murcia, Pete Michael, non estivo ben e Obradoiro sacou proveito diso. Pete Michael acaparou toda a atención durante a semana. Presentaron o mércoles e o seu adestrador colocou no 5 inicial e deulle 30 minutos. A súa resposta, 16 puntos e de valoración. Curiosamente, o Río Natura Monbús sacou un enorme proveito da presencia do esblaugrana, porque o resto de compañeiros desentendéronse. Mira, vamos allá de balón interior contra Michael. Vale, balón interior contra Michael. Vale, Mike, estás por Mario. Dito e feito, Oriol Junyen atopou un filón. 16 puntos e 10 rebotes foi a súa aportación para un triunfo histórico. 37 puntos de vantaxe na cancha do eterno enemigo. Xunto ao capitán, o acerto de Duran Scott. 15 puntos, todos no derradeiro cuarto. Quinto triunfo da temporada e o domingo ven osar o Bilbao Basket.